O Concello de Ribeira vende informar da finalización dunha nova obra dirixida a mellorar a accesibilidade no cemiterio municipal de Santa Uxía. A actuación conlevou varias obras a modificación da beira rúa na zona de entrada do recinto dende a rúa Cristóbal Colón e a construción dunha rampa de acceso fronte ao portal do chamado cemiterio dos protestantes. Neste senso foi necesario retirar o bordillo e baldós existentes. A construción dunha rampa de comunicación interior entre a parte alta e a parte baixa no interior do Campo Santo vai permitir agora a mobilidade entre unha e outra de persoas con diversidade funcional. Ten 5 metros de longo e 1,70 de ancho. Tamén se pavimentou con formigón armado de varios corredores existentes na parte alta do Campo Santo e realizouse o pintado do muro exterior traseiro. Os traballos foron levados a cabo pola empresa Río Sieira por un importe de 16.562 euros. A actuación afonda no objetivo do Concello de acadar accesibilidade nos espazos e edificios públicos de titularidade municipal e da resposta a unha proposición plenaria aprobada hai un ano pola Corporación.